Os nenos e nenas de terceiro B do colexio Irmáns Villar de Ourense dicimos non á guerra. non á guerra porque nos parques deberían ter risas, non silencio. Non á guerra, porque as mans están feitas para xogar, non para pelexar. Non á guerra, porque os amigos poden estar en cualquiera país. Non á guerra porque compartir é máis divertido que gañar. Non á guerra porque o mundo é moi grande e cabemos todos. Non á guerra porque ninguén debería ter medo a dormir. Non á guerra porque ninguén debe quedar sen vivenda. Non á guerra porque non queremos quedar sen escolas nin hospitales. Non á guerra porque queremos xoguetes, non armas. Non á guerra porque ninguén debería ter que fuxir dos seus fogares. Non á guerra porque o diálogo é o único modo de acadar a paz. Non á guerra porque as únicas armas deben ser as acertas e os bicos. Non queremos armas. Nin golpes nin liadura. Queremos que a vida sexa tenra e segura. Un abrazo de neno. Vale máis que un tesouro. A paz un camiño de prata e de ouro. Non!